Ay, mira, Olivia Lozano se vestirá una de chef de cocina. Ay, otra vez el teléfono. ¿Aló? Virtudes, son Marta, inquilina do piso de estudantes. Ay, sí, filla, sí, dime, dime. Mire, chamo porque nos saíron uns fungos no teito do salón. A ver, fungos. Son cogomelos directamente, polas humidades que hai no piso. Era para que viñeran a arranxar. A ver, a ver, a ver, a ver, a ver. Para un poquinho. Como humidades? Non sabes que co cambio climático estamos a vivir o tempo máis seco da historia? Parece mentira que sexas universitaria. Se hai fungos será porque como sodes universitarias, sodes uns porcos. Nace aí no pisiño meu todo tipo de biodiversidade, así que mira a causa. Xa está escollendo lixivia e amoníaco e fregas. Porque como me deixes así ese teito, non che devolvo a fianza. Entendes? Pero é que xa o limpamos, se volves aí... Mira, temos que falar tamén do tema da suba, do alugueiro, porque co tema do IPC, que non para de subir, non para de subir... Coa nova lei de vivenda non vai ir ligada xa a suba ao IPC... Pero eu son unha pobre anciá que necesito as rentas para sobrevivir. Vostede agora é considerada a grande posuidora que ten 5 pisos ou máis. Xosé Manuel, meu fillo bonitinho, canto tempo ser falar contigo. Mira a cousa, estive pensando eses pisiños de Santiago que a ti sempre che gustaron moitísimo. Imolos poñer a teu nome, sí?